Contamos cun tecido exportador moi sólido, a pesar das circunstancias. Pechamos 2025 con moi boas cifras de exportación, 31.000 millóns de euros, récords de exportación en moitos sectores, e o 70% dos produtos que exportamos siguen tendo como destino a Unión Europea, no senso de seguridade que isto pode supoñer. Pero hai moitas incertezas, e as incertezas que estamos vendo agora mesmo, relacionadas coa guerra, dende logo non axudan en nada a moitísimas cousas, non? E a parte do drama humán, o tema económico e as relacións comerciais tamén se ven moi afectados. E, por tanto, hoxe acordamos, sobre explicar a Consellería, reforzar o seguimento das 600 empresas galegas que actualmente exportan en maior ou menor medida a Oriente Medio e tamén convocar a chamada Mesa de Apoio Logístico. Oriente Medio é un mercado cada vez máis relevante para Galicia. Nos últimos anos duplicouse, casi triplicouse as exportacións a estes países e, ademais, todo isto, moitas consecuencias que todos temos na cabeza, pero creo que unha das máis salientables é que aínda é máis acuciante chegar canto antes á autonomía enerxética. Galicia ten enormes posibilidades por nosos recursos naturais e, por lo tanto, tamén é importante agora, canto menor dependencia, cando se producen este tipo de acontecimentos, canto menor dependencia en canto ás fontes de enerxía para o funcionamento da industria, moitísimo millor.